O igual que outros moitos representantes do mar, o patrón maior da Guiño amósase moi crítico coa decisión do goberno de non incluir o sector pesqueiro entre os beneficiarios dos descontos directos de combustible. Os profesionais reivindican o dereito á reducción, posto que consideran insuficientes as axudas para un sector de primeira necesidade. Vémolo moi insuficiente, o que si vemos unha verdadeira vergonza e unha lástima, vergonza ajena, mas non entendemos cando nós temos que estar aí a pé do cañón, como cando foi do Covid, e fomos un sector prioritario ou primario, tuvemos que ir igual a traballar con riesgos, tuvemos que traer o peixe cando ao principio o pagaban nada, porque non había nin compradores, foi un verdadeiro desastre, e nós estuvemos aí. O que estamos vendo é que parece que somos os apestados, somos a xente, falando claro, somos a xente que está ao margen, somos mariñeiros como se fóramos nada. Unha cousa aparte, e creo que xa demostramos que estamos aí, e temos demostrado e demostraremos que somos o sector primario e que somos os que vamos ao final a abastecer unha sociedade. Tampouco entenden que non se incluirá o peixe na lista de produtos con IVA reducido, co fin de fomentar o seu consumo. Económicamente, o peixe está caro, pero ao mesmo tempo para nós está barato. Nós vamos ao mar cun precio de gasoil elevadísimo e ao mesmo tempo chegamos ás lonxas e non pagan nin por asomo o que despois vai ao mercado. Sabemos que os intermediarios teñen que ganar, pero o que aínda nos sorprende máis e o que nos dá verdadeiro noso é que cheguemos a ver nese aspecto que o goberno central pois que non reconozca tampouco esta faceta de poder darnos un pouco reconocer que o peixe que é do sector primario, o peixe salvaje ou que é o peixe do mar directo, que non llevaisen un pouquiño o porcentaje do IVA, porque non entendemos esta postura, cando o peixe hai peixe para todos os sabores, para gustarlle a uns e a outros, e ao mesmo tempo o peixe é do máis sano que hai. Ante esta situación, dende o sector miran o futuro con pesimismo e auguran tempos complicados para un dos sectores estratégicos da nosa economía.